Mañá hai unha cita para defender en serio o sector gandeiro en Chantada. A plataforma en defensa do sector lácteo en galego ten convocados a todos os veciños da zona sur de Lugo, en especial das comarcas de Chantada, Lemos e Aulloa, para pedir unha acción inmediata da administración que palió o efecto da crise de prezos agora e que evite situacións similares a medio e longo prazo. A este conflicto une o efecto da seca sobre as colleitas. A tractorada partirá dende o mercado gandeiro ás 12 da mañá. Gandeiros de diversas parroquias da comarca acudirán á cita. Agárdase que durante o percorrido se sumen veciños, comerciantes e empresarios chamados a pechar as súas portas, alo menos durante as horas da manifestación. O sector pide axudas directas neste momento por parte das administracións, poñar diñeiro sobre a mesa. Eh, eu creo que neste momento, puntualmente, aunque o problema se vai manter e incluso meses, porque vai ser un problema, é un problema coyuntural, é un problema mundial, europeo, tá, pero o caso de Galicia é, é o culmio, o cúmio, non hai máis pondir xa. E entón, eu creo que necesita un plan de choque nestes momentos pues, estamos a punto de recoller ahora a colleita de millo que vai ser nefasta, vai haber que resembrar, o sea, moi xa sea, agradecerlle os alcaldes que se están volcando co tema. Bueno, ven o... Siempre o pero neste momento ven un, problema moi acuciante, e eh, agradecerles, eh, agradecerles a todos os habitantes da comarca, e o sector gandeiro diría que bueno, outro día alguien minimal interpretou se si non viñan tractores si, viñan... Sí, os tractores os que podían vir que veñan pero bueno, o que me refería é que dentro da lei, se tuves pasadas, ben o sea, legales uh -huh. e eh, depois pues que non hai problema ningún pois animar a todo o mundo que isto non é só do sector primario, nos arrastraremos, sempre o digo, que nestas zonas onde o sector servizos depende da agricultura e ganadería, sobre todo do leite, pois eh, están eh, traballando para eles, aunque nos estén apoiando a nos, que é de agradecer. É nada máis que se haxa éxito, que sea unha cousa normal dentro dos cauces normales, e agradecer a Dante Mago a participación. Hai xente que se organiza per sé por ela mesma, e, por exemplo, en Carballedo vai haber un grupo de tractores que van salir ás 11 con destino ao mercado gandeiro, pero, bueno, nós, o, o que depende de nós é ás 12 no mercado gandeiro, logo farás un percorrido por a vila, con tractores e a pé, e sobre a unha, calculase que se le dá un pregón por parte dunha filla dun gandeiro, que está moi introducida no sector, que estudia veterinaria, que é gandeiro, e será na casa do Concello, e logo rematar. Bueno, esperemos que, que sea chantada un dos focos importantes destas movilizacións. Vamos a ver, chantada ten unha relevancia na produción de leite, o cual non devía quedar por debaixo de outras comarcas que ten similar ou incluso inferior produción. Eh, sería interesante que pues, marcar un fito.